Bo día. Mesmo plano, mesmo pixama, mesmo gorro, máis unha fin de semana moi distinta. 5:15 da mañá e saio de casa para ir coller o bus ata o aeroporto porque esta fin de semana volto ao país porque é a gala das youtubeiras. Xa no aeroporto a facer o control pasado, xa estou aquí agardando e nada, fixéronme tirar dos meus botes de líquidos sen sentido ningún porque, segundo eu teño entendido, podo levar ata 1 litro en botes de 100.000 litros e levaba, creo que, 7 botes de 100.000 litros cada un e mandaronme tirar 2 porque ten que coller día tipa, ten que coller nesta bolsa, unha bolsa así que colleron moi apretados 5 botes e eu surrealista, literalmente o que levaba era acondicionador, o champú, o xel, unha mascarilla e o líquido das lentillas que non... das lentes de contacto que non podo tirar porque só non vou poñer as lentillas e non sei se levaba algo máis, creo que non. E a pasta de dentes. Eu non entendo nada, chicas. Comezamos o día regular, por favor, que vaya todo a mellor porque podería beberme totalmente todo, que ainda teño 7 horas de viaxe por diante. Xa no avión, e como non, este temazo. Xa estou en Londres, xa estou aquí sentado, xa pasei o control e todo. Chicas, vos digo que chego, baixo do avión, nada, eu tranquilo, tal, vou mirar a pantalla. En a primeira pantalla do aeroporto non aparece o voo de Santiago, o voo de Compostela. E creo así e digo, non me podo creer. Eu xa, efectivamente, dos absolutos nervios. Vou mirar a seguinte pantalla e nada, sí que aparecía. Ese foi un momento tenso, non? En fin. Estou no avión de camiño para Compostela, 2 horas e cuarto quedan por diante e intentaron facerme pagar unha bolsa maiores, non o conseguiron. Comecei a meterme todo nos petos, cepillos, absolutamente de todo e non o conseguiron. Bella! En Compos é un día máis correndo por este aeroporto porque a 5 minutos para en punto que paso o bus. Non teño claro se vai haber bus porque supostamente hai folga de buses, mas veremos. Efectivamente, collín o bus e estou no noso ascensor favorito, na casa de Diego. E aquí estou na casa de Diego, xa comín e agora estou agardando por Laura para ir deixar as cousas ao seu piso que hoxe durmo ali. Casa de Laura. Anda, outra vez aquí. Vinlle roubar o ferro a Diego. El non o sabe, xa se enterará. E decidín que é boa idea, xa que estou fora da casa, ir dar un paseo co ferro ata Campus Norte para buscar a miña chaqueta para mañá. E así xa dixo todo listo, xa queda todo listo para mañá. Porque xa estou vendo que mañá vou estar dando voltas correndo por un lado para outro e non vou ter tempo, chicas. Todo o que poda quedar listo hoxe, que quede. A miña casa, a miña casa. Parada express literalmente de 5 minutos, xa estou outra vez no bus e xa teño a miña chaqueta aí para mañá. Perfecto. Imos petiscar, petiscar. E agora fago así, mira. Vale. E xa estou na casa de Laura para dormir ata mañá. Mañá. Chicas, que nervioso estou. Un día moi intenso. A gala das youtubeiras. Estamos, chicas, agora pola mañá. Viñemos sacar unhas fotos do conxunto increíble. Podedelo ver seguramente na miñas redes sociais cando suba isto, así que perfecto. Despois de sacar as fotos, pasamos por casa, cambiámonos e agora imos comer, que temos unha reserva
pequena parada para xantar antes de ir coller o bus. Ole, ole! Xa rematamos de xantar e agora voltamos a casa porque temos sesión de perrucaría de súpeto. ¡Ah! ¡Increíble! Dixen que dixen horizontal ou vertical? Eso non sei. Tengo horizontal, pero es vertical ahora. Sí. Ah, vale, disculpa. Case non chegamos, podemos dicir iso bus, mas xa estamos de camiño para a gala. Xa estamos de camiño a gala das youtubeiras, estamos no bus, chove a chuzos, estamos todos por aquí. Decide algo, decide algo. Hola. Hola, ¿qué tal? Boas. Chicas, non pode ser tan aburridas. Buenas. Hola. Ahí vamos, co futuro. Laura está aí coa cámara, ela é profesional. Increíble. Estou nos baños das youtubeiras e non sei canto vou gravar. Voume deixar fluir, quero disfrutar o momento, coñecer moita xente, así que poñerei algún anaco por aquí a ver o que vou grabado. Quixeira antes agradecer as miñas concelleiras, Mía Meme, Conachadas, Sara Seco. Os Davids, xa pasaste los nervios, que levanse moi mal os nervios, a que sí? Que polo que se xa voltaron agora, claro. Sí, no, pero bueno, a verdade é que desde aquí non se ve ninguén, así que como solos, efectivamente, como se está. Xa estamos no bus de volta para Compostela. Bo día, chicas, a verdade é que pode ser que me esquecese un pouco de gravar, a verdade. Onde foi? Non sei nin o que vistes. Aí non teño que recibir fotos, teño que recibir vídeos. Non teño nin idea do que vistes e do que non. Entón, non vou comentar nada porque non sei se vou poder ensinar. Foi un día increíble, unha gala divertidísima. Rematei no escenario, que increíble. Surrealista, chicas, paseino tan ben. O ano que ven, máis e mellor. Agora, xa domingo pola mañá, quedei con Gerai para gravar unha cousa que veredes próximamente, non sei cando. E pois nada, agora estou indo a casa de Laura porque non dormín na súa casa onte, mais quedaron malí unha chea de cousas porque unha é un pouco despistada, non? Entón, pois nada, estou indo agora para lá e despois vou comer con Leila e con Iria e despois imos ir a Baña á festa da filloa. Unha fin de intensa e increíble, a verdade. Ay, recuérdame que me poño os pendientes antes de salir. Perfecto. No se ve nada literal. Hola. Pois nada, non sei que contexto tedes, chicas. Non sei nin o que está grabado nin o que non. Foi unha semana intensísima. Así que, pois nada, dormín hoxe en casa de Diego. Agora pola mañá son as 7:30 da mañá e vou para a estación para coller o bus ao aeroporto. Xa estou no aeroporto e menos mal que collín
o bus de antes, porque literalmente estiven toda a noite que non vin dormido, porque dixen, xa verás como se teño ese, non chegaba, e creo que efectivamente se o collía, o mellor chegaba super xusto. Entón, pois nada, xa estou no aeroporto. Ai, marchamos. Que fin de semana, non? Control pasado, e xa vou directamente para a porta, porque xa están embarcando, teño 20 minutos, teño tempo de sobra, máis, menos mal, que collín este bus, porque o mellor podía flipar, sinceramente. Xa no avión, marchamos. En Londres, xa pasei o control, xa pasei todo, vou tomar agora un hot chocolate porque pola mañá non tomei nada. Ai, en fin, e agora teño que estar aquí esperando 3 horiñas ata o seguinte voo que xa me leva a Cork. Así que, pois nada, aquí estamos. Chicas, activouse a alarma de incendios. Supuestamente temos que desaloxar todo. Non entendo nada. Nada, chicas, falsa alarma. Cheiraba aquí a gas ou a plástico queimado que flipabades. Mais, xa está, xa pasou e agora xa estou de camiño a porta de embarque e nada, daqui a Cork e de Cork a casa, que estou reventado. Xa en Irlanda, como non, recíbenos chovendo. Ai, xa na casa, un día moi longo hoxe, efectivamente, levanteime ás 7:15 da mañá, aquí son as 6. Estou contentísimo de ter ido ás youtubeiras desta fin de semana que foi absolutamente increíble, xenial, foi todo, paseino xenial, coñecín a un montón de xente que admiro e que son basicamente referentas do mundo influencer, do mundo de creación de contido en galego. Quero dar as grazas tamén á organización das youtubeiras porque efectivamente no mundo no que vivimos agora mesmo con este auxe, por dicilo suavemente, do individualismo extremo, pois estes eventos onde crear comunidade son moi importantes. Entón, desde aquí, grazas e un forte bater de palmas para a organización e para toda a xente que traballou neste evento, nesta gala. E nada, xa estou en Irlanda outra vez e agora sí que sí penso que ata maio non volto para Galiza. Entón, wow, increíble a miña vida, a verdade. E por certo, xa queda aquí, isto creo que estaredes vendo un sábado que é sábado 14, creo, 15, e o domingo 15, hai un ano que comecei a subir vídeos ás redes sociais. Que forte, chicas. E todo o que pasou este ano, toda a xente que coñecín, toda a xente coa que gravei vídeos, ser finalista nuns premios, chicas, totalmente increíble todo, a verdade. Así que nada disto sería posible sen toda a xente que me vedes. Estou super emocionada, a verdade, por todo o que pasou esta finde e este ano. Así que nada, despois desta pequena reflexión ao final do vídeo, pois despídome ata o seguinte. Gracias por todo, chicas, que forte.